boas. Hoxe estou en Portosín. Vou participar no Portosín Trail sobre unha distancia de 21 km e sobre 900.000 positivos. O obxectivo será disfrutar, xa que ainda estou con algo de agujetas da carreira do mércores, do Camiño das Letras, que me chegou ben. E nada, vamos a ver que tal. Esta prova xa fixen non sei en que ano, parecerá por aí, pero sei que é completamente diferente. De feito xa salimos cara ao outro lado, e a ver que tal sale. Os primeiros kilómetros é todo o tempo subir, e despois hasta a mitad, e despois todo baixar. Vamos xa cara a saída, que faltan 15 minutos, que Deus reparta sorte. YouTube. Vamos, Nacho. Ja, vamos allá. Menuda broma. Desde que deixamos a praia, todo o tempo subindo. Ximos por kilómetro 5. Kilómetro 7,
ritmo medio de 8 minutos, pero bueno, hasta ahora foi todo subir e agora espero que as pernas van aguantando. Moito bien porque espero. Vamos seguir a ver se xa logo ten que estar o avituallamento, repoñer forzas para seguir con ganas. Mira quién pillo es. Nos vamos a hacer un autoselfie, señoras y señores. Ya os traje casi camiseta, Pois aí atrás, por primeira vez nun trail, tiven que facer unha parada en boxes. Non aguantaba máis, Ai, un collo. Uepa. Baixada técnica complicadilla, As pernas sigo aguantando, kilómetro casi 13. Oh, mi espalda. Oh. Dios. Oh. Ahí estaba segundo avituallamento, kilómetro 14 e medio. Entonces aí atrás baixando foiseme un pé. E cando volveu a enganchar na terra, sentí un golpe por toda a espalda. Ai, bailan máis pernas xa. Xa non se pode máis. Está me gustando moito esta parte aquí polo pegado ao río, que non é moi técnica, pero
bastante divertido. Tronco! Casi un dou cas pernas. Kilómetro 17, xa podía estar a meta aí. Xa me está rendendo todo. A playa ainda vexo lexos. Ai. Casi kilómetro 20, xa empeza a ver civilización. Creo que é o primeiro trail deste ano no que non mollo os pés, pero ainda falta un kilómetro, a ver que pasa. Miguel Iglesias, acompañado con el salto 62. Miguel Mayán Martínez. Que? No toso do miércoles, Pois nada, aquí refrescando as pernas un pouco, que ahora mesmo non asento, a ver se con esta alza volven ao sitio. Temos que ir mirar se hai premio por equipo, se non, para a casa a dormir toda a tarde. Pois ata aquí o que foi o Portosín Trail. En canto ao meu resultado, acabei de 42 e 26 da categoría, con un tempo de 2 horas, 22 minutos e 41 segundos. O obxectivo conseguido, xa que ao final as pernas aguantaron ben despois de ir con algo de agujetas á prova, pero unha vez entrei en calor as sensacións foron bastante boas, menos nos últimos kilómetros que xa ia desexando chegar á meta. Pero iso iba a pasar de todas, así que, ben. Ademais, conseguimos ser os primeiros por equipos, polo que nada mal. O percorrido arrancaba dentro do paseo marítimo de Portosín, poñendo rumbo á praia de Coira para correr pola area, ata un tramo no que xa hai que poñer en fila de para volver á area e correr pola praia de Pozo e de Langaño, onde nos despedimos da costa. Comezamos a subir por asfalto, pistas forestais e cortalumes, facendo cumio no Iroite. Dende aí zona para correr con algunha subida máis, pero pouco importante, e pouco a pouco fomos baixando con algunha zona moi chula ata chegar de novo ao punto de partida. A distancia polo reloxo foi de 21,1 km. O prezo por participar foi de 20 euros e os puntos positivos, pois boa zona para aparcar ao longo do paseo marítimo, voluntarios nalgún cruce incluso te axudaban a subir, 2 avituallamentos intermedios completos, o avituallamento final tamén moi completo, boa marcaxe do percorrido, ainda que había algún punto que me custou seguir máis porque só había marcas no chan e custaba velas, e agasallo desta viseira que só faltaba que puxera adiante Trail Series para que quedara perfecta. E aquí surgeu unha dúbida porque no
Trail Series, que está formado por 3 probas. En Ribeira deron un portadorsais, nesta en Portosín deron a esta viseira, e en Outes, que non puiden asistir, que sería o que deron para facer o pack completo. Os puntos a mellorar, pois a entrega de dorsais foi moi lenta, non sei cal puido ser o motivo, porque en Ribeira foi todo moi áxil, pero desta vez tocou facer cola durante un bo tempo, e as duchas que quedaban lonxe, pero que se pode compensar con que está a praia ao lado, e xa vale de recuperador, que foi o que vixen eu. Recorda que podes seguirme nas redes, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a prova, e vémonos nas carreiras.